candidato a xogar o playoff. Estamos a ver o empate a dous que se producía entre o Dubra e o Compostela, anotando iso que acaba de decir Luisito, de que Arousa é candidato para playoff. Estamos a ver, Luis, o que pasa con este partido? Pois, dicíamos case un derbi entre o Dubra recén ascendido, o Compostela que baixou, adiantou o Compostela cun gol de Tomás Abelleira, empatou o Cholo. Era o minuto 51, e logo volvería a tomar vantaxe o Compostela. No minuto 89 marcaría Santi Gegunde, logo desta acción. Santi, o goleador, leva 4 tantos, poñía o 1-2, parecía que o encontro estaba resolto, que non se lle ia escapar ao Compostela, pero na xogada seguinte o Dubra ia lograr a igualada por medio de Loi, logo desta serie de rexeites. E non vos perdades os incidentes finais, a tensión que había neste partido, que lle afectou a Santi Gegunde, dicíamos o goleador, pero que hoxe entrou na segunda metade. Está moi falado, Unha pelexa que logo se trasladou ao túnel de vestiarios. Finalmente, non houve que lamentar unha desgracia. Non chegaron as mans.